Bueno, que sí, que me aburro. Que me aburro e teño que facer vos vídeos, pois, bueno, pois para que vos entreteñades. A ver, non quero que pasedes todas as clases aburridos. Vale, bueno, neste novo vídeo vamos a falar un pouquiño da historia de Mesopotamia. Bueno, primeiro vamos a repasar o que demos outro día, por se non vos quedou claro. Vale, vamos a facer así como un esquemilla, como esos que tedes que facer vos. Despois falaremos da historia de Mesopotamia, dos diferentes imperios, da sociedade e da cultura, vale? Bueno, sinto moito, pero xa sei que é todo moi aburrido, estas cousas todas que me decides, pero bueno, intentarei darlle un toque personal. Quen queredes? Veña, imos aló. Bueno, pois, como decía, vamos a comezar repasando o que vimos no vídeo anterior, vale? Recordade, este tema é o das civilizacións fluviais, porque seguro que algún aínda non se enterou. Ben, falábamos da aparición de escritura, do que supuxo, lembrades que agora xa entramos na historia, deixamos atrás a prehistoria, e estes son os dous grandes tipos de escritura que coñecemos. Por un lado, a escritura cuneiforme e por outro lado, a escritura xerográfica. Ben, lembrades que as primeiras civilizacións apareceron ao carón dos grandes ríos, a exipcia ao longo do río Nilo, a mesopotámica entre o río Tigris e o río Éufrates, a civilización india no río Indo e a civilización china, que xa ando me lío, entre o río Huanghe e o Yangtze, que vos coñeceredes por río amarelo e río azul, porque o de aprendervos nomes raros xa sei eu que non vos gusta. Bueno, lembrade que hai 4 primeiras grandes civilizacións, pero que no noso caso se vamos a estudiar a civilización mesopotámica primeiro e posteriormente a civilización exipcia, vale? Ben, lembramos as características, que eran un poder político forte, un rei, un xefe, que, bueno, eran os que tiñan todo o poder nas súas mans. Por outro lado, pois temos a construción de grandes obras, pirámides de Exipto, a Esfinxe, diversos templos, e, por outro lado, a sociedade xerarquizada, é dicir, que a poboación estaba organizada según o seu número de riquezas, vale? Lembrade que os campesiños estarían ao fondo da pirámide, igual que os escravos, estaban sometidos tanto polo rei como por este estamento máis privilexiado. Bueno, cando xa empezamos a falar de Mesopotamia, lembrade que, se vos pregunto que significa Mesopotamia, tedes que decir que significa terra entre ríos, vale? Esos ríos son o Éufrates e o Tigris, sí? Bueno, falábamos de que se atopaba moi preto do mar Mediterráneo, o que pues, permitía un intercambio comercial e ademais, pues, bueno, permitía que o imperio se expandira por zonas bastante fértiles, porque, se vos dades conta, temos lagos e bastantes ríos próximos, o que dá lugar a que as terras sexan bastante fértiles. Ben, bueno, non sei se vos lo dixen, pero bueno, os que son os dirixentes tiñan un nome específico, que era o Ensi ou o Lagal, depende da zona, que era, bueno, pois aquel que gobernaba as cidades-estado, que sobre todo comezaron na época sumeria, que decíamos outro día,
lembrades que decíavos que, aínda que haxa un imperio sumerio, cada unha das cidades son cidades-estado, cidades independentes as unhas das outras, e, bueno, podemos decir eso, que este personaxe, este Lagal, este Ensi, pois ten amplias atribucións como militar, como dirixente, etc. Vale? Bueno, como vos dicía, Mesopotamia ten unha historia moi complexa. Puxenvos os principais povos imperios, vale, que vamos a estudiar. Primeiro os sumerios, despois os acadios, babilónicos, asirios, neobabilónicos e persas, por último lugar. Ben, por que digo que é unha historia complexa? Bueno, pois vadelo ver agora, porque vamos a comezar, vale? A explicar un a un. Os sumerios. Bueno, primeiramente, decirvos que isto que vedes aquí é arte sumeria, que xa o veremos, vale, máis adiante, as características que ten cando falemos de arte. E, bueno, isto é para que vexades un pouquiño, vos fagades un pouquiño a idea do territorio que ocupaba a Sumeria e as cidades máis importantes, sobre todo Ur e Uruk. Vale? Son as máis importantes, Lagash tamén era importante, Eridu tamén, pero, bueno, Ur e Uruk son as máis importantes. Bueno, aínda que non eu quero que vos ubiquedes un pouco no tempo, pero non teño necesidade de que saibades os anos exactos, xa sabedes, pois, bueno, decirvos que o Imperio Sumerio, durante o terceiro milenio antes de Cristo, pois, como vos decía, construyen as primeiras cidades-estado, esas cidades independentes que se gobernaban a sí mesmas, e o que fixeron estas cidades foi, bueno, eu son esta cidade, como Ur ou Uruk, e o que vou facer é ir conquistando outras cidades-estado. Polo tanto, mentras unhas desaparecían, as outras iban crecendo. E así se iba expandendo cada vez máis o poder de certas cidades-estado. Por isto, foi moi importante, ou foron moi importante as cidades de Ur e de Uruk, porque conseguiron un desenvolvemento tanto militar como social e económico moi elevado. Vale? Ben, que pasou cos sumerios? Porque algo tivo que pasar, non? Que suceder. Bueno, pois o que pasou é que cara ao 2300 apareceu este señor que está aquí, para o que lle fixeron unha estatua, que é Sargón I. Bueno, pois Sargón I o que vai facer é pois invadir todas as cidades-estado sumerias e meteas dentro do que se vai chamar o Imperio Acadio, que é todo isto que vedes en amarelo. Vale? Mirade, aquí está Ur, vale? Uruk, que quedaba case ao lado. Bueno, pois Sargón, que era moi así, dedicouse á guerra, vale? É dicir, fixo un montón de expedicións militares e levou pois o Imperio Acadio ata o seu máximo esplendor. Pero isto non acaba aquí. Que pasou co Imperio Acadio? Tedes que pensar, e por iso vos digo que a historia de Mesopotamia é un pouco complexa, porque perviven moitas veces, vale, ahora neste momento estou vos contando que bueno, Sargón I fundou o Imperio Acadio absorbendo as primeiras cidades sumerias, non? Pero tedes que entender que en Mesopotamia varios imperios convivían xuntos, ¿sí?
o cal non significa que porque vayamos a falar de un teñen por que desaparecer, vale? Neste caso, o sumerio pois, foi integrado dentro do Imperio Akkad. Ben, o Imperio Babilónico. Bueno, o Imperio Babilónico digamos que é un imperio bastante curioso porque, bueno, houbo povos nómades que se moveron e comenzaron a conquistar partes de Mesopotamia e, pois, bueno, o que fixeron foi acabar unificándose e creando a cidade de Babilonia. E unha vez que crean a cidade de Babilonia, fundan o Imperio Babilónico, vale? Porque, como vos decía, esas cidades poden chegar a crecer e abarcar pois, un territorio moi extenso. Nesta etapa, bueno, pois vai a destacar un dos gobernantes mesopotámicos máis coñecido, que é o rei Hammurabi, moi famoso por crear o primeiro código legal, vale? As primeiras leis escritas. Esas leis escritas aparecen, pois, xustamente aquí, nesto que vedes na pantalla, vale? É o Código de Hammurabi, é un código moi famoso que se atopa no Louvre, si mal non recordo. Está escrito con escritura cuneiforme, como vedes aquí, son todo rayas, vale? Diferentes formas. Bueno, pois isto é a primeira lei, a primeira constitución, entre comillas, vale, da historia. Por eso foi moi importante. Ademais, bueno, era un rei bastante adiantado para a súa época, comezou a mellorar as infraestructuras, crea vías terrestres, é dicir, como pequenas calzadas, innova cascales de regadío, bueno, fixo que Babilonia pois fora unha cidade, o Imperio Babilónico, pois con gran carácter, por así decirlo, vale? Bueno, que lles pasou? Pois que neste caso sí que foron conquistados por o seguinte imperio, que foi o Imperio Asirio, que non o teño aquí, bueno, pero xa vos lo digo. Os asirios collen e apartan a Babilonia como cidade principal e converten a Nínive pois na cidade de referencia. Sí. Bueno, o que ven sendo o período asirio é bastante corto porque enseguida Babilonia vai volver a retornar, bueno, por eso non o añaden aquí, Babilonia volve a retornar moi pronto o poder, vai crear o Imperio Neobabilónico, vale? Aquí destaca sobre todo Nabucodonosor II, que chega ata o Golfo Pérsico e o Mar Vermello, ubicadesvos, Golfo Pérsico, vale? E o Mar Vermello, que estaría por aquí, vale? Porque xa vos conozco eu, que dos mapas físicos xa vos olvidaría de moitas cousas. Isto que vedes aquí é a conocida como Porta de Ishtar. Ishtar é unha deusa. Era unha das portas que tiñan a muralla de Babilonia, vale? Esta porta hoxe está no Museo de Berlín, se non me equivoco, no Museo de Berlín, que estou dicindo así moi de cabeza. Bueno, pois estaba decorada con diferentes azulexos, vale? Unha preciosidade de moitísimos metros, vale? Trasladarona ao museo. Babilonia, que isto sería Babilonia durante o Imperio Neobabilónico, pois dice que era unha das cidades máis bonitas que existían nese momento. De feito, Alexandre Magno quedou namorado de Babilonia. Pero eso veremoslo cando estudiemos Grecia, vale? Bueno, todo isto rematou toda esta época de esplendor, sobre todo do Imperio Babilónico, vale? Que eran, ademais, personas que bueno, artísticamente
eran xeniais, ademais, pois, bueno, tiñan xardíns, todo moi cuidado, bueno, veremos imaxes, vale, de reconstruccións máis adiante, sobre todo cando falemos da arte, e daredesvos conta do cambio tan profundo que hai de cando falábamos da prehistoria a cando falamos agora da historia, sobre todo en Mesopotamia, que para min é unha civilización que nos queda un pouco olvidada, non? Non olvidada, senón que lle damos máis importancia a Exipto. Mesopotamia a min gusta moitísimo. E bueno, para finalizar a historia de Mesopotamia, temos que decir que chegan os persas e invaden toda esta zona, vale? E Mesopotamia, civilización mesopotámica, pois vais ao traste. Mirade ata onde chegou todo o imperio persa, que é unha pasada, vale? Vamos a ver, isto foron en diferentes séculos, pero imperio persa foi enorme, e xa veredes todo o que causou na historia, vale? Porque o imperio persa aparece aquí, pero xa veredes como pouco a pouco vamos a ver como gañan poder, como pouco a pouco pois se van a enfrentar os gregos e, bueno, va a crear toda unha serie de sucesos que, bueno, unha parte da historia que a min encanta. E pasamos á sociedade mesopotámica, que, como vos decía, é unha sociedade xerarquizada, vale? Onde temos estas tres primeiras partes son de un estrato privilexiado e estos son o estrato non privilexiado. Ben, o rei, que está na cúspide, cumpre a función tamén de sumo sacerdote. Ademais, temos por debaixo a aristocracia. A aristocracia estaba formada pola familia do rei, por grandes nobres. Tamén temos aquí os sacerdotes, que eran os que vivían nos templos, que se encargaban dos rituais, vale? E por debaixo os escribas, que eran os que sabían ler, os que sabían escribir, os que sabían contar, os que dominaban a escritura cuneiforme. E o resto da poboación, pois, podían ser libres, se tiñan dereitos, como son os campesiños e os artesáns, e pois podían ser escravos cando non tiñan ningún dereito. Normalmente, pois, eran presos de guerra. Bueno, temos tamén que falar da muller, que a muller estaba sometida á autoridade do home, aquí sí, primeiro do seu pai, cando se casaba do seu marido, e incluso se quedaba viúva, pois, do seu fillo varón. Vale? E agora pasamos á cultura mesopotámica. A cultura mesopotámica, pois, bueno, a verdade é que foi super rica. Destacou pola innovación nas artes, vale? Xa veremos a arte. Ademais, pois, bueno, destaca na literatura, destaca unha das primeiras obras literarias, que é o poema do Gilgamesh. Gilgamesh era un rei mesopotámico, o que lle envían, bueno, un monstro para que loite contra el, e despois fanse amigos, pasean por todo o mundo, bueno, é así unha obra literaria, a primeira novela da época, por así decirlo, vale? Despois, ademais, en medicina, pois, aparecen novos tratamentos, novos medicamentos, ademais recollíanos en manuais, vale? É dicir, escribíano absolutamente todo. E despois, outra cousa que me gusta moito, que pois, bueno, eran excelentes perfumistas, vale? Facían perfumes e facían maquillajes. De feito, pois, bueno, o meu profesor da universidade decía que eran un pouco os drag queen da época,
porque maquillábanse moitísimo, facíanse a raya do ollo, así moi Lady Gaga, xa vos digo. Que sí. Cosmética e recargados a máis non poder, xa vos lo digo. Aí, ben marcada a raya do ollo, pintalabios, colonias e de todo. Pa que vexades e que logo digan que Lady Gaga se maquilla. Pois estes nin vos conto. Por outro lado, crearon un calendario, porque, bueno, evidentemente, pois, había que traballar, e para traballar, saber cando había que sementar, etcétera, pois necesitaban un calendario. O calendario tiña 12 meses, pero non 12 meses como agora, sino que eran meses lunares que tiñan pois 29 días. E cada 6 anos, claro, como non lle cuadraban as cuentas, tiñan que facer aí un arreglo, pois, en vez de engadir como nós un día máis a febreiro, pois eles engadían un mes máis. E, por último, falar das matemáticas, dades de recordos a Soraya. Bueno, sí que utilizaron as matemáticas, se fixeron descubrimentos no mundo das matemáticas, pero, bueno, como non coñecían o número cero, que eso veu despois, pois, bueno, digamos que o das matemáticas pois quedoulles aí, tampouco é que despuntaran moito, dixemos. E dentro da religión, bueno, decirvos que eran politeístas, que adoraban a varios deuses. Poñovos aí os máis coñecidos, pero, bueno, para min Ishtar, bueno, dígovos, non? Marduk é o deus da creación, Enlil o do aire, Enki o da sabedoría, Xamas o do sol, e Ishtar é a deusa do amor. Ishtar era moi coñecida, sobre todo en Babilonia, non só pola porta, vale, que lle fixeron no seu honor, senón que digamos que era como unha das deusas máis veneradas, vale? O poder dos deuses era como ilimitado, era lo más de lo más, e o resto dos mortais pois tiñamos que obedecer. Así como anécdota, direivos que os sacerdotes, bueno, realizabanlle o culto aos deuses, o que facían era, pois, bueno, teñan figuras dos seus deuses, estatuas, bueno, bañábanos, vestíanos, bueno, cuidámonos como se foran personas tal cual, non lle lavaban os dentes porque iso aínda non habíamos chegado a elo, pero vamos, que digamos que os trataban como se foran personas, é dicir, eran estatuas, pero eles tratábanos como persoas. Bueno, deixámolo ata o próximo día aquí. Bueno, o seguinte que veremos é a arte mesopotámica, que, bueno, tanto a arquitectura, como a escultura, como a pintura, vale? Xa sabedes, dúbidas, calquera cousa, e disgal. Conclusión que sacamos? Bueno, pois que a civilización mesopotámica foi moi importante. Seguro que non sabíades moitas das cousas que vos estiven a contar. Si cando vos fale de Egipto sonará vos a figura
do faraón, en cambio que en Lagal non o sabedes, ou non o sabíades, vale? Doutra banda, pois, coñecedes as pirámides de Egipto, pero, bueno, os zigurats non, e xa veredes, son obras de arte maravillosas. Polo tanto, o descoñecemento que temos de Mesopotamia non quere decir que non fora, pois, unha civilización importante. O que ven a significar é que as pegadas que deixou na historia non foron tan grandes, precisamente por todo isto que veíamos, que un imperio solapou a outro ata que chegaron os persas. Quedámonos, sobre todo, con dúas ideas moi precisas, que son a imaxe que tiña Carlomagno cando chega a Babilonia, que se enamorou desa cidade, e chegou a nosos días, vale, como unha cidade de exotismo, de maquillaxes, de olores, de todo tipo, non? De curiosidades. De outra banda, márcanos moito a ida dos persas, porque os persas, bueno, estiveron presentes durante séculos na historia da Europa Occidental, sobre todo tiveron numerosos enfrontamentos con Grecia e bueno, xa vos digo, ainda así herdaron todo este exotismo, non? Mesopotámico. Bueno, o próximo que vamos a dar, como vos decía, é a arte. Bueno, ojalá que puderamos velo en vivo e en directo, pero bueno, Oriente Próximo quedanos un poquinho lexos, así que non o vexo. Ir a Irak, ir a Irán, non nos queda ben. Así que, pois bueno, hasta aquí por hoxe. Lembrade que tedes que facer un esquema cas ideas principais do que se falou hoxe. E nada, seguirei en contacto e pouco máis. Chao, chao!